A Comunidade Educativa do CRA de Rianxo decidiu manter a convocatoria prevista para mañá venres ás 5 da tarde na Praza do Concello, aínda que a finalidade será ben diferente á prevista nun principio. Non terá un carácter reivindicativo, senón todo o contrario. Será máis ben unha festa, despois de que a Consellería de Educación lle confirmase nas últimas semanas a derogación da orde publicada no DOGA do pasado 6 de agosto, polo que o centro permanecerá coa mesma composición de cara ao vindeiro curso, coa que conta actualmente. Dende o Concello destacaron esta boa nova. Ese acto que preveíamos de reivindicación, de protesta e de exixir a permanencia das unidades orixinarias do CRA vaise trastocar ou mudar nun acto pois de alegría, por así decirlo, de que se consiga resolver esa problemática. No último pleno, a Corporación Municipal aprobaba tamén por unanimidade unha declaración institucional de apoio a toda a comunidade educativa do CRA de Rianxo, expresando a súa satisfacción porque a Xunta decidira finalmente reverter a súa decisión anterior e manter a oferta educativa de cara ao vindeiro curso. A Corporación Rianxeira respalda tamén o modelo educativo que encarna o CRA de Rianxo, polos valores nos que se sustenta, como son a proximidade ás familias e ás parroquias, e tamén como modelo aberto á comunicación e á interacción coa contorna. É un respiro para o CRA, para o profesorado que formaba parte dele e, en xeral, para os pais e nais que apostan por un modelo de educación rural de éxito, de calidade contrastada e que non tiña razón de ser que se realizara calqueira tipo de actuación que poida ir en contra destes principios educativos que presiden o funcionamento dos colexios rurais agrupados e que deben seguir mantendo.